Doa, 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 era costureira, doa, traballaba na leira, doa, doa, e doa, doa, e doa, doa, era poeta, doa, doa, cuidaba da bestia, doa, doa, e doa, doa, a tía Maruxa quedaba na casa, cuidaba de todos, iba ás patacas, doa, doa, e doa, doa, e doa, doa. Sabido é que cada quen fala da feira segundo lle foi nela. E na feira das nosas vidas, no doa a doa de cada quen, houbo moitas diferenzas. Diferenzas e desigualdades que nin Deus mandou, nin a natureza impón. Son o resultado máis perverso das relacións que os homes e mulleres decidimos establecer para organizar a nosa vida colectiva. Desas desigualdades, só poden nacer o sufrimento e a violencia entre xentes que no fondo do seu corazón só pretenden amar e ser amadas para poderen falar ben desta gran feira que é a vida. Pobre vergonzante é o peor dos estigmas que podemos ter a sociedade, porque son esa xente que se avergonzan de precisamente deso. Había algún que decían que estaba rico, que tiña pisos, a máis que viña a pedir, e non sei se era verdade ou non, que andaba 7 parroquias no día. Que había muchísimos, porque no había seguridad social, no había beneficencia, eso sí. Así exactamente, pobres, vivíanse en verdadeiras cuadras. Casas así, que casa algunha non tiña vertedeiro, ni nada. As vacas estaban mirando para a cociña, na corte. E, bueno, era a calefacción natural que se contaba, o que tiña animales, polo menos tiña a calor dos animales que tiña preto deles, non? La mendicidad estaba prohibida. Entonces, tampouco era plan, había que sacar un pouco de cara para andar a pedir, ¿no? Pedindo, daban unhas pijas, daquela non lle daban cartos. 2 espijas, normalmente, era o que lle daban. La gente pobre, pues podemos decir que éramos prácticamente todos los que no teníamos de qué vivir, medios en que apoyarnos. Yo era pobre y casi todos los que vivían en la calle donde yo vivía, pues casi todos eran pobres. Polo que a pobreza daquela era máis desprendida, ou sea, que a xente pasaba necesidade, pero non reparaba tanto en eso de se o pantalón é vello ou o pantalón está sucio, xa non se paraba a pensar eso, era o poder subsistir cada día, o poder levar algo que comer á boca. Se ganaba moi pouco, porque había pouco donde ganar, pero o pouco que se ganaba non tiña donde emplealo para comprar de comer. Pues yo me acuerdo cuando era pequeña que yo si comíamos a la mediodía no cenábamos de noche. Había que escoger. Eu recordo de ter que ir de poñerme a cola ás 4 da mañán para conseguir o pan de ración que nos daban, que además era un pan que era de residuos de millo, non de millo, de residuos. Incluso a fariña de trigo viña mezclada con yeso. De acordo que decían que mezclado co millo, a fariña de millo que comprabas, 3 partes eran millo e unha parte era serrín de pino. O sea, que imagínate o pan que comíamos. Eu conservo 2 cartillas de racionamiento. Conservo na casa. E unha delas con tiques. Ainda, o sea que tiques para o tabaco, tique para o aceite, tique para o pan, tique para o azúcar. E mellor comías unhas patacas fritas. E viñan ali e dicían que ben vivides vos, e nós o pasábamos mal tamén. Pero outros o pasarían moito peor cando dicían que ben o pasábamos nós. Doa, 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 era costureira, doa, traballaba na leira, doa, doa, e doa, doa. Pero eu os primeiros zapatos que puxen nos pés
foi o día que me casei. Quizá o mellor a xente non tiña as necesidades que temos ahora, que ahora, por exemplo, nadie se atrevería a ir en zapatillas ao centro da ciudad, daquela hasta descalzo, non? Entonces, vai e dinos el, e os anillos? Ai, non nos temos. E dixo, agora que imos a pasear. Bueno, ¿qué tal pasó naqueles tempos? Había el médico, por ejemplo, que ya no vivía en esa pobreza porque ya tenía un oficio y además era un oficio que no estaba en decadencia. El médico era el médico. E tiña unha cortina, e a cortina tiña unhas argolas así. Bueno, non me quero acordar do conto. Pois, levades estes. Dixenlle, bueno, son moi grandes, pero como non caia. E el levou un e eu levei outro. Despois había o liceo, pero o liceo solo iba la gente de carrera y la gente aristócrata de antes, ¿no? Y las artesanas no, vamos, las de los oficios, que éramos las artesanas trabajadoras, allí no pisábamos porque non nos gustaba, porque criticaban, sí, vamos, ¿no? Que continuamente estaban facendo as manifestacións desa riqueza, e xa non digamos os fillos, non? E na Ourense non había ningún casa de modas, nin botís, solo había en Vigo a Ubre, unha botica había que era unha maravilla, só iban as millonarias. Canto máis importante era a posición, pois tiñas un coche mellor, unha casa mellor e unha mantida. Tamén había as amas de cría, que eso tamén, amas de cría que tiñan as mulleres, os fillos criaban as amas de cría, e já estaban de grandes señoras en casa. Nos barrios de Vigo, nos barrios obreiros, vivían os obreiros, non? Chamábanos a traballar e pouco máis que pola comida. No centro, bueno, pois había máis de todo, había xa clase media e tamén pois empregadas de comercio, xente máis ou menos funcionarios, tal. E logo, os ricos non vivían no centro da cidade, os ricos vivían nos chalés. Había moitas cousas, moitos detalles que se podrían dar desa ostentación da riqueza, dese frotar nas narices continuamente a diferencia social. Bancos non había daquella. E eran prestamistas todos. E claro, le prestaban un plata, pero por unha finca. Ricos que se aproveitaban un pouco dos pobres. Había outros que podían ao mellor menos que ao mellor axudábanos. Si, por exemplo, no iba a pagar los rendimientos, ya le cargaban los rendimientos para el otro año. Y cuando vencía el contrato del papel, si el otro le gustaba la finca, ya le decía, no, mañana. Entonces llegaba a mañana y cuando iba para pagar ya le decían que no, que ya venciera el plazo. Y les quedaban con las fincas. Doa, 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 eres costureira, doa, doa, traballaba na leira, doa, doa. Las diferencias sociales al principio eran enormes. La clase media, esa apenas al principio apenas existía. Os que eran máis ricos dabanlle algún xornal aos probes, pero ganaban moi pouquiño. O que ganaban non era nada. De que os ricos teñen o todo, entonces che dan o que a eles lle sobra. Eles o que che querían vender en aquel entonces eran fabas en lugar de patacas, porque as patacas vendíanas ben. Somentes non traballaban as señoritas, que se falaba, non? As de familias máis ou menos acomodadas. E claro, moitas destas familias acomodadas non eran ricas. Que miña nai pois tiña 4 fillos, meu pai estaba no paro, non traballaba, estamos falando no ano 46-48, claro, miña nai chegou ali a dicirlle a señora, tiña, bueno, xe non vive, pero era moi famosa en Santiago, lle contestou, no, tú vienes moi limpia, tú no tienes necesidad. A estas señoritas se lle chamaba señoritas de caldo de unto. Por qué? Porque non tiñan moitos posibles para comprar boa comida, e o caldo facíanlo con unto,
non podían botarlle xamón ou outras cousas, e eran señoritas de caldo de unto, pero eso sí, tiñan que aparentar. Los ricos vivían muy bien y los pobres vivían muy mal, porque había bastante pobreza, mucha pobreza. Los ricos estudiaban, los pobres no podían estudiar, no podían porque no había con qué. Os ricos podían vivir ben e os pobres tiñan que andar ao xornal moito, que había moita xente que andaba ao xornal. Sí, la diferencia se notaba, porque un hijo de un rico ya vestía de otra manera, y el pobre andaba con pantalón roto. Porque o rico vivía dos animales, dos terrenos, ibanlle a traballar os pobres gratis, nada máis que pola comida. A maioría deles non falaban cos pobres e todas esas cousas. Hoxe xa non, hoxe xa hai máis comunicación. E aquel chiste de Castelao encaixa moi ben aquel cando vai a pedirlle unha recomendación a un médico ou un señor, e levaba un xamón e lle preguntou o que pasa, co porco era coxo. Quere dicir que esta marginación, este abuso por parte de moitos, afortunadamente tamén conozco a moitos que rechazaban de plano esos tipos de regalos e de aquelas o que querían era atendelo, pero había moitos outros que non. Mucha diferencia. E además miraban a los pobres con... Sí, como bajeza. Sí, como bajeza. Eu teño visto casos, por exemplo, de un traballador ir paseando un fillo pola calle e oír o comentario de dúas señoras: mira tú que niño máis guapo, e eso que es hijo de un obrero. Doa, doa,